As críticas vertidas hai uns días polo Partido Popular contra o Executivo local, nas que, entre outras cuestións, o acusaba de levar ao Concello a unha situación de quebra económica, cunha débeda por riba dos 3 millóns de euros, non sentaron ben o equipo de goberno. O alcalde Adolfo Muiños e o edil de Facenda Tobías Betanzos saíron aos medios para desmentir tales afirmacións. Segundo o rexedor, o Partido Popular interpretou os datos do plan orzamentario a medio prazo presentado no último pleno dun xeito malicioso e subxectivo, intentando crear un estado de alarma entre a veciñanza inxustificado, que non ten nada que ver coa situación real do concello. Que non se busque alertar, que non se busque alarmar, que non se busque mentir directamente manexando unhas cousas e non dando todas. Que se saquen a datos terxiversados, que se saquen datos descontextualizados e que se saquen datos con intención de enganar a xente, vamos, eu creo que iso que non é responsable. Non é responsable nin corresponde á actuación que dende o Concello estamos facendo. O rexedor negou ademais que, tal e como afirmaban dende o Partido Popular, o investimento previsto polo Concello fose cero, poñendo como exemplo a renovación das luminarias en todo o Concello, con investimento de 800.000 euros, entre outras actuacións. Pero é que, ademais, só con abrir o perfil do contratante, unha páxina pública do Ministerio, onde o Concello verque as licitacións inminentes, pode ver que hai varias en marcha: o parque infantil do Colexio de Asados, o abastecemento para Outeiro Taragoña, o patio cuberto do Colexio Brea Segade de Taragoña. Dende o Concello tamén negaron que a situación da débeda do Concello fora tan crítica como afirmaban dende o Partido Popular. Ano 2019, no que estuvemos a cero de débeda bancaria, e donde de maneira consciente fomos a solicitar crédito para comprar Rianxiño, que fixo ese investimento ao Concello de 1.600.000 euros, porque a Xunta de Galicia do propio Partido Popular non quería invertir no centro de día de Rianxo. A sorpresa é que o Partido Popular, que vota a favor desa actuación, agora ven e o reprocha a través dos medios. Tamén quixeron desmentir que o Concello suba os impostos aos veciños.